Todo parece indicar que non haberá cambio de goberno en Ribeira. O Bloque Nacionalista Galego esfollou a Margarida e na asamblea da formación celebrada esta pasada fin de semana decidiu non entrar nas liortas entre o Partido Popular e o PBBI e absterse na votación do pleno de investidura para non favorecer a ningún goberno de dereitas. A Asamblea do BNG acordou que o BNG se vai abster en esa votación. Damos así cumplimento ao que dixemos ao longo de toda a campaña, que non permitiríamos un goberno de dereita, que non o votaríamos en Ribeira. E por outra parte, cumplimos ou deixamos que se cumpla o mandato da ciudadanía de Ribeira que votou nun 64% dos votos a dos partidos de dereitas. Entón, dixemos sempre que respetábamos e que confiábamos no povo de Ribeira e así imos facer, non nos imos a meter en medio das liortas de dúas formacións. Está claro que a xente de Ribeira votou por unha determinada opción. O responsable sería que eses dous partidos falaran entre eles. O BNG vai cumplir o que dixo sempre e vai ser coherente. O que si están dispostos a facer os nacionalistas, conscientes de que non existe maioría absoluta, é a falar ao longo do mandato sobre accións políticas a desenvolver que únicamente sexan beneficiosas para a veciñanza. Ao longo da legislatura, ao non haber unha maioría absoluta, o BNG intentará, ca súa acción política, conseguir melloras sociais, melloras económicas, melloras políticas para toda a ciudadanía de Ribeira. En eso nos centraremos e falaremos con todo o mundo para conseguilo.